Galicia será pioneira na posta en marcha do plan sanitario deste inverno co obxectivo de afrontar coas máximas garantías a tempada de gripe e de infeccións respiratorias a través da prevención, a vixilancia epidemiolóxica, a planificación dos recursos asistenciais e o seguimento e monitorización continua. O plan suporá un investimento extraordinario de 8 millóns de euros en persoal, que se suman aos 11,3 millóns de orzamento da campaña de vacinación. Estas infeccións respiratorias agudas, especialmente a gripe, implican un aumento da carga asistencial no Servizo Galego de Saúde e na utilización dos seus recursos humanos e materiais. O plan pretende optimizar os recursos en función da situación epidemiolóxica de cada momento. Para anticiparse, a Xunta crea, ademais, unha rede de vixilancia de farmacias sentinela. Serán as encargadas de informar de forma semanal das dispensacións de medicamentos antigripais e de test de antíxenos. Iso permitirá comparalas coa taxa de consultas por infeccións respiratorias agudas en atención primaria e coa taxa de ingresos hospitalarios con gripe confirmada. As infeccións respiratorias máis coñecidas son a gripe e o COVID, que chegan a marcar no inverno picos moi altos. Abel Pallarés, xefe do Servizo de Neumoloxía, danos algunhas claves para evitar contaxios e minimizar riscos. No primeiro lugar é que nos temos que vacinar todos. Fundamentalmente os grupos de risco, a xente maior de 65 anos, a xente que teña patoloxía respiratoria, pero vacinarse pola gripe, se tes algún factor de risco, nunca está de máis. Os casos que están acabando aquí no hospital, a maioría deles non estaban vacinados. Que supón vacinarse? Supón que se collemos a gripe, as consecuencias desa infección pois sexan menores. Por riba, se nos vacinamos, estamos protexendo os nosos maiores. A gripe é unha infección que causa mortes, que causa ingresos hospitalarios, co cual é importantísimo vacinarse. Coa vacina, por suposto, non cubrimos o 100% das infeccións, co cual é moi importante a prevención. E que a prevención? Pois, bueno, un sinxelo gesto como este. Coller a mascarilla e utilizala. Cando? Nos centros hospitalarios, sempre, sobre todo nas plantas de hospitalización, cando estamos agardando nas consultas, cando vayamos aos servicios de urxencias, se utilizamos unha máscara e o do lado está cun catarro, cunha infección respiratoria, con mocos, con esbirros, estornudando, pois se poñemos a máscara, o risco de padecer a infección é menor, o risco de contagio é menor, co cual